Paisaxe son a parella artística formada por Rosa Isabel Vázquez e José Antonio Fernández e levan uns anos xa traballando temáticas que versan sobre a morte, a transitoriedade da vida, sempre facendo un uso moi particular da paisaxe. Teñen unha trayectoria xa como parella artística de nomeamentos en varios festivais internacionais. Estamos moi contentos no outono fotográfico de que esta exposición forme parte da programación que nos chega, ademais, a través da convocatoria pública. Era unha exposición chamada a estar no outono aberto, pero pola grande calidade e porque iba moi ben coa temática deste ano, pois pasamos á sección oficial. Todas as exposicións, nomeadamente as da sección oficial, que son 24 exposicións, versan sobre a temática descrenza. Aparentemente, estas fotos que vemos son paisajes espectaculares onde aparentemente non acontece nada, pero o que están falando é de crimes, e aparte crimes moi mediáticos, asesinatos, historias que hai por trás, e entón serven desas localizacións, partindo da historia real dese asesinato da que se documentan normalmente na prensa, parten desa documentación para escenificar un pouco eses asesinatos. Tamén é certo que xogan coa ambigüidade de non decir cada imaxe a que asesinato e a que historia real pertence, porque non se queren basear na historia específica, senón traballar a estética e que sempre haxa esa dúbida por parte do espectador ou espectadora e que non identifique exactamente os crimes. É unha efeméride, un festival fotográfico que este presente 35 anos, ano após ano, é bastante extraño. De feito, só hai un máis antigo que o outono, que é os encontros fotográficos de Arlés, e é moi complicado manter un proxecto así,